Tras o éxito da primeira edición, a Asociación Galega de Lupus decidiu organizar novamente unha comida solidaria. Será o domingo día 30 no restaurante Chicolino. Xa temos unha base, xa sabemos que o ano pasado saliu todo moi ben e, bueno, pois esperemos que este ano ter un poquinho máis de xente, que nos apoie o Barbanza, porque é unha enfermedade que aínda hai moito que luchar por este colectivo. O prezo da entrada é de 40 euros e a reserva poderá realizarse a través do número de conta da asociación. Se fose a nivel local, venderíamos as entradas, pero como noso, pues, entra todo a Barbanza e incluso veñen compañeiras da asociación, da xunta directiva e socias de outras partes de Galicia, pois o que decidimos foi poñer un número de conta da asociación, que fagan o ingreso en ese número de conta e despois que nos chamen o móvil para darnos o nombre e poder organizar as mesas, que confirmen no móvil. E xa está, é moi sinxelo. E se é xente daqui do Barbanza que nos conoce, pois nada, danos os cartos a nós e xa nos ingresamos e facemos todo. Pero os da fora sí, teñen que ingresar. Ademais de xantar e sobremesa con baile, os asistentes optarán aos numerosos sorteos que serán posibles grazas á gran colaboración do comercio da comarca. O obxectivo final desta iniciativa é difundir e dar a coñecer o lupus, unha doenza con síntomas moi variables, o que dificulta o seu diagnóstico. É bo que se conozca e que os médicos tamén o teñan en conta, porque o lupus é unha enfermedade con síntomas moi variados. Demasiado variados e ás veces non atascados. Os médicos son humanos e eles teñen que diagnosticar moitas enfermedades. A veces non se lle encende a bombilla a pensar que pode ser un lupus, porque son síntomas tan diferentes, además de unha persona a outra, varían muchísimo. Nós o que pedimos é que cando teñen casos un poquinho raros que busquen, polo menos que descarten, que digan, non vai a ser un lupus, é que o descarten. Compre lembrar que as persoas interesadas en colaborar que non poidan asistir ao xantar poden realizar os seus donativos a través da Fila Cero.